Bueno, pois é unha honra, obviamente, podervos presentar esta mesa para porlle ao ramo esta xornada. Unha mesa sobre política xeral na que probablemente se podan acabar de abordar axeitadamente, acaidamente, o obxecto desta xornada. Por aí alguén prometía unha batalla máis a das estrelas, unha especie de guerra das galaxias. E con esta mesa, pois, aquí están os auténticos cabaleiros xerais do nacionalismo galego contemporáneo. Pero ademais de estar en os cabaleiros xerais, tamén temos xente nova, xente que ten moito criterio, moitas cosas que decir en política, xente con futuro, e, desde logo, xente que ten feito un esforzo moi grande desde moitos ángulos para poder contribuir a esa pescuda de novos camiños para a esquerda galega. Gracias a Filipe Díez e aos organizadores da xornada por invitarme nun momento que ninguén ignora que é crítico na historia do nacionalismo e, en general, que está marcado pola decepción despois do goberno bipartito e polas expectativas generalmente negativas acerca do futuro, tal vez de un modo excesivo, non? Ainda que, señalito, eu vou contar máis entre os pesimistas que os optimistas. Realmente a minha intervención quere ser puramente descriptiva. Primeiro indicar, estamos obviamente nun cambio de ciclo político en España. Estamos ante as portas, presumiblemente, da desaparición de ETA como organización armada e estamos tamén ante un novo ciclo político en Cataluña que, de algún modo, se ha iniciado polas eleccións que veñen. Parece que a desaparición da organización armada pode colocar a cuestión da organización plurinacional do Estado sobre outras bases, porque tanto no País Vasco como en Cataluña é imposible que o modelo quebecois, é dicir, o modelo constitucional, liberal, de acceso ao mellor autogoverno, incluso a autodeterminación, a secesión, a través de procedimentos formalmente constitucionais, pois vai haberse camiño no debate. Outra cousa é que, naturalmente, no actual contexto político e, sobre todo, no actual contexto mediático madrileño e tal como, en fin, se sitúa a opinión pública no conxunto de España, pois isto teña visos de producirse a corto prazo, pero, en todo caso, a dialéctica vai a ser por aí. Isto é importante ter en conta porque, en términos históricos, digamos que tanto Cataluña como o País Vasco están, obviamente, en un lugar distinto de hai 30 anos, de cada momento de transición, a partir das institucións de autogoverno e dos institutos de autonomía actualmente vigente e das demandas de maior autogoverno. Sin embargo, no caso galego, e de un modo máis deceptivo, prácticamente todos os trazos que podíamos sinalar a situación non invitan a alegría. Iso é así no preso político de Galicia. Cando morreu Franco, naturalmente Galicia era a terceira comunidade autónoma que tiña un estatuto aprobado, ainda que fora in extremis, na República e, por tanto, formaba parte das chamadas nacionalidades históricas. Ademais, se creía generalmente que o exemplo catalán e vasco impulsaría un crecimento do nacionalismo en general, das demandas do autogoverno en Galicia. Sin embargo, a deriva última evidentemente indica que non é así, e particularmente unha cuestión lingüística que apareceu aí na anterior campaña electoral ten indicado ata que punto hai unha debilidade non só do asuntomismo, unha debilidade do status social do idioma, sino unha debilidade das estrategias argumentativas e unha debilidade das forzas sociais que pulan en Gordeu, moi especificamente do nacionalismo. O nacionalismo non ten capacidade de apenas marcar a xenda. O peso demográfico de Galicia tamén cada vez máis reducido. Iso ten despois concomitantes que naturalmente son electorais.
e digamos que a aparición do novo PP tamén marca un cambio que hai que supoñer non, en fin, unha discusión interesante, a miña opinión, se isto é unha cousa de conxuntura, dicer que simplemente os Telmo Martín, as Corina Porro, os Negreira, o propio Feijóo, son así eles e simplemente foi un azar que ganasen o control do Partido Popular, ou se significa, bueno, un Partido Popular distinto, é dicir, que representa unha socioloxía distinta en Galicia, de clases medias urbanas que encontran no mundo, na Razón, na ABC, na Gaceta, en todo este universo, digamos, a súa alimentación, digamos, ideal, non? Eu son dos que sospeita que o segundo ten certo peso, non? É dicir, que hai un núcleo duro das clases urbanas en Galicia que escoitan esas voces con moito agrado, non? E, en conxunto, digamos que Galicia está cada vez máis cerca do paradigma político madrileño, ou, se quere dicirlo de outra maneira, que suelo utilizar, parece que estamos cada vez máis cerca dunha posible valencianización de Galicia, non? É dicir, de ser comandados por este novo PP, que está moi hortera, de parvenís, de recén chegados, que teñen este punto, necesitan, digamos, este elemento castellanizador como elemento de autoidentidade, non? E que, por outro lado, en fin, todo o seu horizonte político, no caso de Feijóo, está clarísimo, non? É ter peso, digamos, cooptar poder político madrileño directamente, sendo Galicia puramente unha anécdota circunstancial, non? A todo isto se engade un sistema de medios que non axuda, ou é prácticamente o mismo que hai 30 anos, non? É dicir, apareceron as colecciones novas, a opinión, a edición local do país, pero tomado no conxunto, digamos, efectivamente os medios de comunicación, a opinión dos países se crea todos os días, isto nas páxinas dos diarios, non? Quen considere a opinión dos diarios en Galicia, a opinión que expresan, ten unha idea bastante clara de por onde van as correntes de opinión, polo menos, insisto, dos sectores urbanos, que lógicamente son os que máis peso teñen. Faría o inciso de que entre que se atribuye a Voz de Galicia moito peso no cambio electoral, e iso é certo, e tamén en relación a promocionar a Galicia bilingüe e as políticas de liquidación do galego, realmente o periódico que insisteu máis en todo isto foi o Faro de Vigo, que normalmente se perde de vista no imaginario progresista, pero que realmente na de Vigo é o que ten peso, o que marca a opinión, e que foi o que, digamos, durante moito tempo, día a día, digamos, lle deu a cobillo as posicións de Galicia bilingüe, e que, no básico, sigue sendo así. Hai que recordar que a persoa que ten o poder decisorio no Faro de Vigo hoxe provén da Nova España, que é o periódico da dereita asturiana. Bueno, tal vez o último aspecto que foi abordado antes sería o retraso dos partidos respecto do cambio social, non? Me parece clarísimo que tanto o PSOE é distinto, non? O PSOE, se se quere, mellora un pouquinho, porque naturalmente mellorar o respecto de Paco Vázquez tampouco era moi difícil, non? Isto, e tal vez está aí nun interregno, non? E, en fin, un podría soñar con que efectivamente se vai convertindo pouco a pouco nun PSC, diseñando un proxecto propio, tal vez con ambigüedade, con algunha ambigüedade o está facendo. Do punto de vista electoral, está claro que o seu líder non parece moi probable que teña, en fin, que teña un líder máis apropiado, digo, do punto de vista electoral, que tamén parece ser isto bastante claro respecto ao actual líder do bloque, non? E, bueno, e además, ten todos os problemas derivados de que, evidentemente, como afirmaba antes Carlos Neira, o PSOE está en grandísimo perigo en España de ter unha debacle bastante xeneralizada, prácticamente en todas as comunidades autónomas e tamén nas eleccións xerais, non? E iso, lógicamente, influirá sobre Galicia, non? Despois, no caso do bloque, o bloque está
bloqueado como estuvo sempre. Na miña opinión, ao frente é unha, se o digo rapidamente, é unha estupidez. Eu fundo PG 10 anos, pois hai o suficientemente tempo como para que haxa unha distancia enorme e pois, calquera que o considere sabe que isto consiste en que o movimento último é que o PG coloque, digamos, as súas candidaturas oficiais, porque simplemente Paco Rodríguez o mensaxe que está metindo é: se queredes algo, tedes que pasar por caixa, tedes que falar comigo, estades pillados e xa non tedes nada que facer, se non é facendo introducción con que tedes que facer, que é naturalmente a mesma persona que sempre, non?